Os plásticos son materiais poliméricos que se empregan moi habitualmente polas súas propiedades, xa que son pouco densos e, polo tanto, son lixeiros, son moldeables, podemos obter moito tipo de produtos diferentes, son impermeables, son illantes e compiten moi ben con outros materiais, por exemplo, o vidro, que é máis denso, ou a madeira, que non é moldeable. Os materiais plásticos tamén están moi estendidos na sociedade, cada vez prodúcense en máis cantidade, xa que teñen un custo de produción baixo e son facilmente producibles. A incorrecta xestión dos plásticos convencionais fai que estes se acumulen no medio ambiente, tanto no chan como nos medios acuáticos. Aínda que non son biodegradables, experimentan transformacións que fan que se descompoñan en partículas máis pequenas, como poden ser os microplásticos, que poden rematar no interior dos seres vivos. Son materiais, polo tanto, como refugallos, como residuos, que incrementan a contaminación no medio ambiente. Polo tanto, compre desenvolver outros materiais que teñan propiedades similares e que xeren un impacto no medio ambiente menor porque teñan, por exemplo, a propiedade de ser biodegradables. O proxecto que estamos a desenvolver un equipo de investigadoras do Centro Cretos está financiado pola GAIN, da Xunta de Galicia, dentro do seu programa Ignicia, e ten como obxectivo desenvolver a tecnoloxía que chamamos Pretenac, que vai a tratar aceites de cociña usado para transformalos en biopolímeros que denominamos bioplásticos. Este proceso ten lugar pola acción dun conxunto de bacterias que están presentes na natureza e o que vai facer é empregar unha fonte renovable, que é un residuo, para producir un polímero que é biodegradable. A tecnoloxía que estamos a desenvolver ten como aspectos salientables que ten lugar nunha única unidade de reacción onde todos os procesos teñen lugar de forma máis sinxela en comparación coas tecnoloxías existentes para o mesmo fin e, polo tanto, será unha tecnoloxía que teña un costo de produción menor. Ademais, o biopolímero que estamos a producir ten unha composición estable e, polo tanto, vai a ter tamén unhas propiedades estables. Neste momento estamos traballando cuns rendementos de producción de 300 gramos de biopolímero producido por kilogramo de aceite de cociña usado e tamén temos xa instalada unha planta piloto de uns 600 litros nunha empresa xestora de aceites de cociña usado, onde imos traballar para producir maiores cantidades de biopolímero ter información que podamos darlle ás empresas que poidan estar interesados na nosa tecnoloxía. O reto da nosa tecnoloxía é ser capaz de producir o noso biopolímero en cantidades e coa calidade axeitada e, ademais, ao custo razoable para que sexa comercializable por parte de unha ou máis empresas do sector interesadas. Tamén temos como reto convencer a Administración de que faga os axustes necesarios na normativa para poder comercializar o biopolímero que obteñamos que é producido a partir de un residuo. E, para terminar, queremos contribuir ao avance na sustitución completa dos plásticos convencionais por outros materiais que xeren un impacto menor sobre o medio ambiente.